A música tradicional galega de Boimorto. A música tradicional é aquela manifestación musical que se transmite de xeración en xeración e de xeito oral, aínda que hoxe en día tamén gracias aos cancioneiros. É unha música que representa os valores e a cultura dun pobo. A música servía para celebrar acontecementos, facilitar o traballo, divertirse, para espantar os males, etc. Tamén era frecuente que o canto fose acompañado por instrumentos e tamén bailes. Algúns xeneiros máis importantes son a muiñeira, os alalás e as perdeiras. Segundo a clasificación por familias temos 1. Instrumentos de percusión, bombo, tamboril, pandeireta, pandeiro, cunchas, lata de pemento. 2. Instrumentos de vento, a gaita, acordeón, frautas, asubíos. 3. Instrumentos de corda, a zanfona. Os músicos non eran profesionales e adoitaban aprender a tocar grazas a outros músicos ou familiares. Os grupamentos que se realizan non eran estables. Frecuente era o músico que se xuntaban para pasalo ben. Un cancioneiro é un libro que contén cancións, poesías, lendas recollidos da tradición popular. En Boimorto temos o cancioneiro popular das terras do Tamareda. Manuel Rico Vera publicouno por a editorial Galaxia no ano 1989. Son cantos da comarca de Boimorto e Sobrado recollidos a partir do ano 1978 por profesores e alumnos do Colexio de Boimorto. Pero non todas as cantigas se publicaron neste cancioneiro, quedaron fora máis cancións que se recopilaron na páxina web do Concello de Boimorto co título Cancioneiro Popular de Boimorto que contén os audios para escoitar as cantigas. Os Cantares de Ereis. No ano 2005 celebrouse o primer concurso de recolla das panxoliñas e cantos de Ereis en Boimorto. Todo o material serveu para editar un libro titulado Os Cantares de Ereis, coordinado por Mini Rivas. Ademais, ia acompañado cun CD con gravacións. Estas cantigas cantábanas os mozos e as mozas o día 5 de xaneiro, acompañados de guitarras, tambor, pandeiretas, cunchas. Ían polas casas dos veciños cantaban estas cancións que trataban no nacemento do neno Xesús. A día seguinte, o 6 de xaneiro, celébrase a canta dos Reices nalgunhas zonas de Galicia. Estes cantos facíanse o día Noiteboa e chámase Nadales.